Dada esa situación na que Irlanda sale moito máis favorecida que Galiza nunha negociación porque Irlanda tiña capacidade de certa soberanía como Estado para tomar decisións e formar parte das negociacións, Irlanda finalmente tamén é rescatada. O que quere decir que Galiza se ve subordinada políticamente a España e isto non a beneficia, pero que Irlanda tivera unha soberanía baseada nun Estado-nación tampouco dá demasiada importancia, porque ao final che rescata Europa. O que quere decir que nese contexto temos que falar de dúas cuestións diferentes, non? Efectivamente, Galiza vese nunha situación de subordinación, pero tampouco hai que esquecer que en Europa tamén impera unha situación de centro-periferia na cal Galiza está inmersa e Irlanda tamén está inmersa, non? E ese é o contexto no que nos movemos, porque Irlanda, dende logo, non vai a sair do euro voluntariamente e se quixera facelo, Alemanha non lle vai deixar.